A ver, disculpad, creo que non nos estabais oyendo. Bueno, pues nada, estaba introduciendo, dando la bienvenida un martes más a las sesiones técnicas como actividad potenciadora de las actividades que hacemos en salud pública y de que las conozcáis todos. Hoy vamos a hablar de la implantación de la Red Gallega de Vigilancia Centinela en Atención Primaria, que está siendo coordinada por el Servicio de Epidemiología de la Dirección Xeral, pero que pues eso está siendo implantada en colaboración con asistencia sanitaria y con bueno, pues, las distintas áreas sanitarias del SERVES. Nos lo va a contar María Otero. María Otero trabaja en el Servicio de Epidemiología y es facultativo especialista de Medicina Preventiva y Salud Pública. Así que cuando quieras, María, Vamos a ver, compartimos pantalla y empezamos. No sé si tenéis algún problema, yo creo que ya nos veis y oís, ¿no? No sé cómo se comparte aquí. ¿Cómo haces aquí? Gracias aquí que se le vais a compartir. ¿Dale a compartir? ¿De aquí? ¿Aquí? No. No, ahí te estés. Porque no veo nada. Esa ya vais a compartir, ahí estás. Vale. Es que entre las gafas de certeras. A ver. Ven. Desde el principio. Es que poner más progresivas. Deberíais estar viendo la presentación, ¿verdad? Sí. Vale. Gracias, Miguel. Bueno, bo día a todos. Vou contar así brevemente todo o proceso de implantación da Rede Galega de Vigilancia Centinela na atención primaria, ca que pretendemos vixiar as infeccións respiratorias agudas. Como sabedes, as infeccións respiratorias agudas son un importante problema de saúde pública, non só pola frecuencia destas patoloxías, senón tamén pola morbimortalidade que se asocia ás mesmas. Antes, previamente á época da COVID, o que se vixiaba era a gripe, a través de diferentes fontes de información que nos daban pois, unha visión global de como estaba a gripe na comunidade autónoma e dos subtipos de virus circulantes. Coa COVID, pois, evidenciouse a necesidade de implantar sistemas que permitiran a vigilancia conxunta destes virus, no? Do virus da gripe, do SARS-CoV-2 e tamén do virus respiratorio sincitial pola elevada carga de enfermedade que ten este virus na poboación infantil e tamén porque somos conscientes de que este virus pois, cada vez ten un maior impacto na poboación adulta. Pois, debido a todas estas circunstancias e seguindo as recomendacións do ECDC e da Organización Mundial da Saúde, pois priorizouse por parte da Dirección Xeral de Saúde Pública a implantación deste sistema de vigilancia sentinela para a vigilancia das infeccións respiratorias agudas en atención primaria. E, que é unha rede sentinela? Unha rede sentinela non é máis que un sistema de información orientado á vigilancia en saúde pública e investigación epidemiolóxica que nos vai permitir coñecer a frecuencia das enfermedades e determinantes de saúde e que se basea na colaboración voluntaria dos profesionais de atención primaria. En relación á vigilancia das infeccións respiratorias agudas, o que pretendemos con este sistema de vigilancia é realizar o seguimento das epidemias de gripe, de COVID-19 e de virus respiratorio sincitial no referente á súa intensidade, a expansión xeográfica e o patrón de presentación temporal, describir tamén as características clínico-epidemiolóxicas daquelas persoas que acudan ás consultas de atención primaria con un cuadro destas características e identificar os grupos de risco, identificar que a información que obteremos a través de microbioloxía, os grupos e as variantes xenéticas dos virus da gripe e SARS-CoV-2 circulantes, estimar a carga de enfermidade dos virus vixiados para a planificación de intervencións en saúde pública e avaliar a efectividade e o impacto de medidas preventivas como poden ser a vacinación no caso da gripe e da COVID-19 e a administración do anticorpo monoclonal que se vai a administrar ou non, que se está estudiando administrar en lactantes para a prevención do virus respiratorio sincitial. Entón, como vai ser este proceso de vigilancia en atención primaria?
vigilancia sentinela ten dúas componentes, a componente sindrómica e a de selección sistemática. A componente sindrómica baséase nas codificacións dos episodios de atención primaria que son realizadas polos médicos e os pediatras sentinela. É dicir, cada vez que acuda unha persona cun cuadro de infección respiratoria aguda definido segundo a OMS, os médicos e pediatras centinelas deberán empregar un dos códigos que vedes na presentación para a codificación dese episodio. Estes códigos únicamente se poderán empregar cando se cumpla a definición de caso de infección respiratoria aguda. Ben, unha vez que temos esta población codificada, os médicos e pediatras centinela o que deberán facer é, cada semana, seleccionar de maneira sistemática 5 casos aos que se lles vai a extraer unha mostra de sudado nasofaríngeo para realizar PCR. As mostras que sean positivas ao virus de SARS-CoV-2 e, de ser posible tamén, o virus respiratorio sincitial, terán que ser secuenciadas e as do virus da gripe pois, se subtiparán. A maiores, a estes casos, os que se lles obtén unha mostra de sudado nasofaríngeo, os médicos e pediatras centinelas terán que cubrirlles unha enquisa de síntomas, que veremos posteriormente. Comentar que o período de vigilancia non se limita á tempada da gripe, é un período de vigilancia que abarca todo o ano. E como foi a planificación da implantación deste sistema de vigilancia? Podemos diferenciar como 4 fases, non? Así que se foron solapando unhas sobre outras, pero así a grosso modo comentar a primeira fase, que sería o cálculo do tamaño da mostra, nunha segunda fase a selección dos profesionais de atención primaria que iban a ser sentinela, nunha fase terceira traballamos para automatizar no máximo posible todo este proceso de vigilancia, e a fase cuarta, que rematou a semana pasada, a falta de facer unha serie de repescas para reunirnos con profesionais que non puideron acudir á primeira convocatoria, que sería, realizar unhas sesións técnicas cos profesionais de primaria para explicarles todo este procedimento, non? Con respecto ao cálculo do tamaño mostral, este cálculo foi realizado polo Centro Nacional de Epidemioloxía, que estimou que para alcanzar os nosos obxectivos cunha determinada precisión necesitábamos vixiar a máis de 51.000 personas. A nosa poboación de sentinela, a poboación que imos vixiar, supera a cada 72.000 personas. Unha vez que tiñamos feito este cálculo mostral, foi necesario seleccionar os profesionais de atención primaria que puderan participar nesta rede centinela. Esta selección realizouse de tal maneira que puderan abarcar esa población a vixiar e que fora representativa a poboación con respecto a Galicia, en sexo, en idade e no ámbito xeográfico, diferenciando entre rural e urbano. Se ven para participar nas redes centinela, o ideal é que a selección dos profesionais sexa aleatoria. No noso caso, realizouse unha selección por conveniencia para achegarnos máis a aqueles profesionais que mostraran unha maior disponibilidade para formar parte da rede centinela. Na actualidade temos 65 médicos e pediatras sentinela en Galicia. Como comentaba anteriormente e de forma paralela á fase anterior, traballamos cos servizos de informática das áreas sanitarias e ca Subdirección de Informática e Tecnoloxías de Información da Consellería na automatización máxima, de todo o que fora posible desta vigilancia. Así, as áreas sanitarias tuveron que elaborar un petitorio específico para a solicitude de mostra de sudado nasofaríngeo, de tal maneira que puidéramos asegurar a trazabilidade desas mostras e a captación dos resultados desas mostras desde servizos centrales. Tamén se diseñou un formulario específico no noso aplicativo de vigilancia, en Vixía, no que vai a descargarse, no que vamos a registrar toda a información de vigilancia. Nese formulario captaremos de maneira automática os datos sociodemográficos a través de tarxeta sanitaria, captaremos tamén de maneira automática toda a información de vacinación dos casos, a captación tamén dos resultados de microbioloxía e a captación daqueles datos clínicos
que terán que cubrir, non? Os médicos e os pediatras centinela nunha enquisa clínica, que estamos traballando para incorporar a Llanos, non? Isto sería unha mostra dos petitorios específicos que foron elaborados nas áreas sanitarias. Todos estes petitorios levan ao mismo nome, mostra Sentinela Iras. Os médicos de pediatras simplemente con marcar o petitorio se achegaría ao laboratorio cun código específico para o estudio dos 3 virus e a secuenciación daquelas subtipado das mostras que resultaran positivas. E isto sería un exemplo da enquisa, non? Ahora mesmo estes pantallazos corresponden a Llanos 5, estáse valorando por parte da Subdirección de Informática e Tecnoloxías de Información a posibilidade de incorporala a Llanos 5 e de non ser posible, pois traballarían en HC Pro. A enquisa clínica incorporouse a Llanos a modo de escala. Como podedes ver, bueno, é unha enquisa moi doada de cubrir, simplemente hai que descubrir si ou non síntomas clínicos e unha serie de factores de risco, e ademais, ao facela en modo de escala, pois podemos engadir como unha especie de chamada, non? No caso de que cumpla a definición de IRA ou non cumpla a definición de IRA, e no caso de non cumplirla, pois obviamente ese paciente non sería candidato á toma de mostra. Como comentaba tamén na última fase, que acabou a falta desas sesións de recaptación, de repesca, fixemos sesións cos profesionais centinela de todas as áreas sanitarias, elaborouse un protocolo que se lles mandou ca convocatoria da reunión. Nesas reunións técnicas, simplemente, explicouse as funcións que tiñan tanto os pediatras, médicos como os personal de enfermería. Explicouse unha serie de puntos clave para garantizar a calidade na codificación dos episodios de infección respiratoria aguda e tamén para asegurar unha correcta selección sistemática de casos para a toma de mostra e recollida de datos clínicos. Explicouse como terían que acceder ao petitorio específico, como estaría a enquisa, en la que a día de hoxe estes datos non se están recollendo, pero, xa se les explicou que iba a ser unha enquisa que iba a estar incorporada en Llanos para facilitarles todo o traballo, non? Explicouse tamén ao personal de enfermería como era o procedimento de toma de mostra, como íbamos a facer con toda a información de vigilancia e, obviamente, se resolveron todas as dúbidas que lles puderon xurdir nesas sesións. Entón, cales van a ser os resultados ou que pretendemos obter con toda a información da vigilancia sentinela? Aí temos a poboación xeral, ca pirámide poboacional. En amarelo sería a poboación que cubren os médicos de pediatras da rede centinela. Como vedes, hai unha sobrerepresentación das idades máis, dos estratos de idades máis novas, pero, isto non supón ningún problema, porque na análise estadística posterior xa se vai a axustar para que sexa representativa de Galicia, toda esta información. Entón, sobre a poboación centinela, vamos a estudiar as infeccións respiratorias agudas. A través da información que imos a obter das codificacións dos episodios de atención primaria, poderemos obter a taxa de incidencia de infección respiratoria aguda sentinela, que posteriormente, obviamente, podemos extrapolar a poboación de Galicia, e obter a taxa de infección respiratoria aguda na poboación galega. A información microbiolóxica que vamos a obter desa selección sistemática de pacientes, coñeceremos a porcentaxe de positividade para os virus da gripe, o virus respiratorio sincitial e o SARS-CoV-2. Tamén datos de secuenciación e subtipado, no caso da gripe. Coa información da enquisa obteremos datos clínico-epidemiolóxicos das persoas que acuden á atención primaria cun cuadro de infección respiratoria aguda. Poderemos describir esas características destas persoas e os seus factores de risco, e tamén son variables que nos van a servir de axuste para o cálculo da efectividade vacinal e, no caso de administrarse o anticorpo monoclonal, pois veremos se tamén se poderá estudiar a efectividade deste anticorpo, non?
Coa información que obtemos pola rama sindrómica e a información que obtemos da microbioloxía, o que vamos a conseguir, a estudiar, pois é a taxa de incidencia do virus respiratorio sincicial, dos virus da gripe e dos SARS-CoV-2 na poboación galega. E, bueno, para finalizar, simplemente comentar como será o circuito de información de toda esta rede. Nós teremos, bueno, pues esta información a través de Vixía, da codificación, das variables epidemiolóxicas clínicas de vacinación e tamén dos datos de microbioloxía. Chegarán a través, como decía, de Vixía ao Servicio de Epidemioloxía, que semanalmente terá que, bueno, remitir estos datos ao Centro Nacional de Epidemioloxía para que eles, a su vez, envíen datos agregados de toda España, o ECDC e a Organización Mundial da Saúde. A maiores, obviamente, nos faremos informes con periodicidade semanal para facer a vigilancia destas infeccións, que serán tamén para manter unha retroalimentación cos médicos e pediatras centinela, pois tamén se lles enviará para que teñan coñecemento de todo este proceso de vigilancia. E nada máis, simplemente comentar que xa hai áreas sanitarias, bueno, hai non tanto áreas como profesionales de centinela que xa comenzaron con toda a vigilancia, a excepción da recollida de datos clínicos, porque, como vos decía, estamos pendientes desa incorporación de Anquisan en Llanos, que nos quedan pendientes de facer unhas novas reunións cos profesionais que non puideron vir á primeira convocatoria para que comenten tamén eles. E nada máis, esperamos que en breve podamos xa hacer uso de toda esta información. Pues muchas gracias, María, por todo el trabajo que parece fácil, pero coordinar a tanta gente hemos visto que lleva más tiempo del que pensábamos, pero bueno, confiamos mucho en esta red y en todos los resultados que nos va a dar. Lo dejamos hoy, solo por si os interesa, os anuncio la de la semana que viene, el día 7 de marzo, que nos la va a dar Mariluz Couce, que es directora científica del Instituto Sanitario de Santiago de Compostela, y que nos va a hablar de la perspectiva presente y futura del cribado metabólico neonatal. Así que nada, si os interesa, os esperamos el martes que viene. Gracias a todos.